Benvidos e benvidas a este novo encontro do Xacobeo Live, o encontro semanal na internet vía streaming na que se poderán informar de todo o que acontece ao redor do Xacobeo 21-22 e do Camiño de Santiago. Grazas polo vosso interese, por estar aquí unha semana máis desde este Centro Internacional de Acollida do Peregrino. Comezamos esta cita do mundo xacobeo. Desde que no ano 1992 se crease a Sociedade de Xestión do Plan do Xacobeo, a Administración galega iniciaba, hai case 30 anos, unha nova relación co Camiño de Santiago e con todo o que rodea o fenómeno xacobeo, ao dotar dun instrumento de administración e promoción dos recursos da ruta que vela polo desenvolvemento ordenado da mesma. Integrada hoxe na Axencia de Turismo de Galicia, esta sociedade xestiona a rede pública de albergues, constituída por 71 establecementos, está encargada da sinalización e rehabilitación dos camiños e tamén das relacións coas distintas asociacións relacionadas distribuídas polo mundo das asociacións de peregrinos, entre outras das funcións encomendadas pola Xunta de Galicia. Ademais, a xestión, a Sociedade de Xestión do Plan Xacobeo foi o organismo encargado de desenvolver a meirande parte dos programas dos cinco anos xacobeos que se levan organizando desde o 93. E precisamente hoxe contamos coa presenza de Cecilia Pereira, que é a conselleira delegada desta sociedade pública e tamén comisaria do Xacobeo 21-22. Benvida, Cecilia, e moitísimas grazas por estar hoxe con nos aquí. Gracias a ti, Natalia. Bueno, Cecilia é licenciada en Xeografía e Historia pola Universidade de Santiago de Compostela, con dúas especialidades, Museoloxía e Historia do Arte Antigo e Medieval. Ademais, realizou o curso superior de Xestión de Empresas e Organizacións Culturais da Universidade Complutense de Madrid. Foi nomeada comisaria do Xacobeo 21-22 no 2018 e conselleira delegada da Sociedade de Xestión do Plan Xacobeo. Conta con máis de 25 anos de experiencia en xestión cultural e organismos de administración pública, estatal, autonómica e local, e no ámbito privado. Traballou na promoción da cultura española no exterior, en Acción Cultural Española, onde tamén exerceu de comisaria, e como directora do Pabellón España na Expo Xangai 2010. En Galicia foi conservadora xefe do Centro Galego de Arte Contemporánea e traballou tamén no Auditorio de Galicia durante moito tempo. Sí, así es. Bueno, Cecilia, contanos un pouquiño, logo de 3 anos xa como comisaria do Xacobeo 21-22, como valora vostede a extensión ao 2022 deste ano santo? Pois en realidade a valoro como moi necesaria, totalmente necesaria e ademais agradecida ao Santo Padre, penso que estamos todos, non? O presidente non para de repetilo, porque nos poderíamos estender o Xacobeo, pero se non se estendese o Ano Santo carecería de sentido, non? Sería un evento máis. Entón, para nós é unha ledicia nestos tempos de tanta incertidume saber que contamos con un ano máis. Sobre todo despois, digamos, deste 21 que está, digamos, agora comezando co seu esplendor, volvendo pois a eses datos, digamos, do 2019, entón, pois claro, lóxicamente que se poida estender, supoño que agardades un 2022, pois que... Pois agardamos un 2022 que sexa xa posible traballar con moita máis normalidade e, sobre todo, que sexamos capaces de conservar a ilusión, non? A ilusión polo camiño. Eu penso que tamén a pandemia, sabes, enseñounos tantas pequenas cousas, enseñounos a valorar, pois por unha parte, o contacto ca natureza, o importante do intercambio coas persoas, o valor da solidaridade, da proximidade, do contacto, e todo iso, ao final, o ten o camiño e o ten tamén o Xacobeo. Entón, penso que efectivamente vai a ser máis necesario que nunca, e sinto tamén, cando falamos cos peregrinos que chegan, que ven moita xente que en realidade non imaginaba que iba a facer o camiño, e que a COVID lle fixo reflexionar, non? Sen dúbida, este vai ser o Xacobeo máis atípico dos que teñen acontecido desde aquel 93 tan mítico. Como cree que se vai desenvolver e que nos deixará unha vez rematado? Pois penso que decía antes, que como é o máis necesario que nunca, e despois é tan querido e tan agardado despois de 11 anos en Xacobeo, pois que nos deixará? Nos deixará, sen dúbida ningunha, un camiño de Santiago moitísimo máis preparado,
un sistema de establecementos públicos dos albergues que crece dunha forma imparable, sobre todo nos novos camiños recoñecidos, nos deixará un asociacionismo moito máis forte, espero, e sobre todo un coñecemento maior de toda a poboación galega, que ao final somos os que estamos aquí e que temos que estar preparados para facer de anfitrións e para recibir, con un coñecemento moito maior e con un orgullo maior de pertenencia e de relación co camiño. Desde a súa toma de posesión como comisaria do Xacobeo, un dos seus principais empeños foi que este acontecemento e os valores do camiño puidese chegar a todos os galegos. De aquí xorde o programa O Teu Xacobeo, do que xa se desenvolveu unha primeira edición e os proxectos da seguinte están se desenvolvendo na actualidade. En grandes liñas, en que consiste ese programa? Pois mira, cando cheguei e empecé como comisaria, un dos cometidos que tiña era tamén como a descentralización do Xacobeo. Quizáis había unha mirada como que todo se producía en Santiago, e tamén eu sentía, viña de pasar moitos anos traballando fora, que non vivía en Galicia, viña puntualmente, tamén sentía que a xente pensaba que o Xacobeo era unha cousa que se facía ou se diseñaba nunha oficiña da Xunta de Galicia e que a responsabilidade era únicamente da institución, da propia Xunta, do organismo. E o que tiña moi claro é que tiña que ser un Xacobeo de todos. O primeiro traballo, a primeira responsabilidade foi como diseñar unhas líneas estratégicas e empezar a traballar nun plan estratégico do Xacobeo, que foi superparticipativo. Contamos ao final coa axuda de moitos profesionais, pero sobre todo de moitas persoas tamén anónimas, dos propios peregrinos, das asociacións, da xente da rúa, non? Máis de 600 persoas participaron. E detectábamos que era como moi necesario poderlo levar a toda Galicia. Sabíamos tamén que hai estas 10 rutas recoñecidas que ao final abarcan un tercio dos concellos galegos e que había moita xente con moita ilusión e moitos proxectos. E tiñamos que regular de algunha maneira toda esa morea de proxectos e de ideas que viñan, e o Teu Xacobeo servirnos para fixar unhas liñas, unos criterios, unas valoracións obxectivas dos valores do camiño e do Xacobeo, e para decirlle a xente, se ti és un concello pequeno ou tes unha empresa ou perteces a unha fundación, unha asociación e tes unha idea vinculada aos nosos valores, presenta e nos imos valorar que traballes en rede, que o movas en pequenos municipios, que os conceptos se axusten, que teña tamén unha parte de comunicación importante, e axúdanos a mover a marca. Iso fixo que nos apoiamos proxectos moi diferentes e nunca na totalidade. A xente que o fai ten que comprometerse a conseguir unha parte de financiación do proxecto e a moverlo por si mesmo. É increíble a diferencia da primeira edición á segunda. Ao final é que aprobáronse máis de 400 proxectos por valor dos 8 millóns de euros mellor invertidos, penso, na historia do Xacobeo, porque todo o mundo tivo a oportunidade de facer o que les querían. Claro, digamos que se demostrou que os galegos, cando queren, se implican nos proxectos, digamos, non? Totalmente. A nós descubrirnos tamén que ti dende unha oficiña, dende un despacho, dende a Xunta, dende Santiago, non podes entender ni captar a sensibilidade e a necesidade que ten a xente de facer cousas que ti non imaginarías, que van dende proxectos de gastronomía, de dinamización máis normais, como poden ser as andainas, os cursos, as conferencias. Onte presentábamos unha obra de teatro que vai estrenarse no MIT de Ribadavia, e que o fondo é o Camiño de Santiago, a historia de dous adolescentes que lles van explicar moitos valores a xuventude, pero é que temos de todo, de cursos casi de arqueoloxía, pasando por a arquitectura, pasando pola arte, pola historia, por o coñecemento da bioloxía. Podes facer dende un congreso ata unha pequena sesión, ata un proxecto social. E esa é a variedade, non, do Teu Xacobeo. Está claro que, digamos, a primeira edición foi un éxito. Como espera que sexa a segunda unha vez que estea toda desenvolvida? Pois está sendo, penso que aínda máis, porque tamén o que fixo foi pôr en contacto a moitos pequenas asociacións, pôr en contacto as empresas privadas con fundacións, con concellos, a ter que traballar en rede.
surdiron moitísimos proxectos en común, unhas ligazóns que nos o que fixemos foi que se acelerasen. Posiblemente se producirían en un futuro, pero tamén plantamos como a semente do interese do camiño e de cada un das localidades en cada un dos proxectos. Aínda coas reservas lóxicas motivadas pola influencia da COVID-19, o Camiño de Santiago, as peregrinacións a Compostela e a actividade xacobea medra cada día máis. Xa son 30.000 os peregrinos que selaron a Compostela desde o inicio deste ano, non? No caso de que a situación sanitaria se estabilice, como está previsto, como pensa vostede que vai evolucionar o Xacobeo 21-22? Bueno, aínda onte escoitaba o noso vicepresidente primeiro que un pouco as cifras que movemos e que serían fantásticas sería chegar ao final de ano con unos 100.000 peregrinos. O que vemos é que a demanda é cada vez maior, que chega xente principalmente, bueno, española, é lóxico, porque tivemos moitas restriccións de mobilidade e aínda hai poucos voos, pero cada vez se ven máis estranxeiros. Eu, que vivo en Santiago, escoito falar inglés e italiano e portugués todos os días, non? É unha dedicia ver como Santiago recuperou a alma. Sinto por as colas que hai aquí na mesma oficiña de carretas, pero bueno, velos ali esperando con esa ilusión pola Compostela, pois lle dai sentido a moitísimo traballo que facemos. E penso que sí, que se continuamos así, 100.000 peregrinos, pois sería unha cifra adecuada, non? No 2022 esperamos xa, digamos, chegar ás cifras anteriores, non? Sí. Esperamos. A esperanza é o último que se perde e nós temos ademais moita ilusión, non? E sobre todo o que sentimos é que están as asociacións de amigos do estranxeiro continuamente en contacto con nós e dicíndonos que temos aí, que temos un vale por unha viaxe que pensábamos facer no 21 e que tivemos que cancelar, pero seguimos preparándonos, estamos facendo, pois eso, entrenamentos. Eu penso que todos eses que nos escriben os americanos, os canadienses, os australianos, os polacos, non, que teñen unha fe, os italianos, toda esa xente se vai a pôr en marcha xunto con tantos españois que de verdade, que acontece en todos os ámbitos. Na miña propia familia viñeron familiares meus que non imaginaba que foran capaces de camiñar tanto, sabes? Bueno, digamos que o Camiño en sí invita nestes momentos a ese tipo de turismo que a xente busca, non? Digamos. Exactamente, o Camiño é seguro, nos temos todos os protocolos, traballamos moitísimo nese sentido, non? Primeiro nos aforos dos albergues, que os albergues públicos teñen solamente o 30% do aforo, non? En implementar todas as medidas de seguridade. Cando ti fas o Camiño, estás en contacto ca natureza, a xente que te encontras non é tanta nas poboacións que vas, está todo como protocolizado e controlado. Tes moitos menos problemas, evidentemente, que viaxar en grupo, nunha excursión, nun autobús. E penso que a xente o que demanda é iso, é retornar ao contacto ca natureza e cos outros. Falan os peregrinos da experiencia, non? De encontrarte con descoñecidos que se converten, como di moitas veces, nos teus amigos máis íntimos, os que expresas todas as túas preocupacións máis íntimas. Como experta en arte e en organización de eventos culturais, como cree que influe a celebración do Xacobeo 21-22 na proxección de Galicia cara ao resto de España e cara ao exterior? Pois ao final o Xacobeo é a celebración do Camiño, non? É dos Anos Santos. É indudable que o Camiño de Santiago marca España. Eu, precisamente, que tive a oportunidade de traballar en Asia, puden comprobar, cando non podía imaginar que ao final traballaría aquí, no Xacobeo, o coñecemento increíble que en Corea había sobre o Camiño de Santiago, como si ti decías que eras de Santiago de Compostela, pois o coñecían polo Camiño. Hai un amor, unha reverencia, un recordo, unha gratitude no estranxeiro. É indudable que Galicia, bueno, hai marcas privadas que teñen a súa pegada importantísima, como pode ser Inditex, pero a xente non relaciona Inditex con Galicia, relaciona a Galicia ca boa gastronomía, ca natureza e co Camiño de Santiago, seguro. Parte da súa labor como comisaria do Xacobeo 21-22 e conselleira delegada da Sociedade de Xestión do Plan Xacobeo,
consiste en representar a Galicia a esta institución en foros e entidades nacionais e internacionais relacionadas co Camiño de Santiago. Nestes 3 anos que leva no cargo, como ve vostede o interese no resto do Estado polo Xacobeo e polo Camiño de Santiago? Pois cada vez maior, porque nós que estamos, pertenecemos tamén al Consejo Xacobeo, que ao final fai un pouco as labores de coordinación dende o Ministerio, na que participamos as comunidades autónomas cos camiños recoñecidos pola UNESCO, que é o camiño francés e os camiños do norte, vemos a pegada e o impulso e interese de outras comunidades que son comunidades autónomas con procedencias de peregrinos altísimas, como pode ser Andalucía, a xente de Levante. Vemos o traballo das asociacións de amigos, que son moito máis novas, recén constituídas, e cada vez hai máis interese polo Xacobeo. Xacobeo é unha marca que empeza no ano 93 e que cada vez ten moitísima máis calidade, sona, importancia e excelencia. Por iso a xente nos pide, quere a nosa marca, non? O noso logo, e quere utilizarlo nos seus proxectos e nas súas programacións. E pensa que o Xacobeo non é só de Galicia, se relaciona con Galicia, pero é a marca que utilizan todas aquelas comunidades que están dentro do Consello Xacobeo que teñen unha relación histórica co Camiño. Conscientes da dificultade que entrena, digamos, organizar un programa de actividades nas que se poidan congregar centos ou miles de persoas, o Xacobeo 21-22 xa comezou, por exemplo, logo do mes de xuño, no mes de xullo, desenvolverase o ciclo musical Perseidas o son do Camiño. Pode falarnos de outros acontecementos culturais que se vayan a desenvolver dentro deste marco Xacobeo? Se están facendo moitísimos pequenos actos que os que podemos facer co aforo que está permitido, non? Acaba de empezar o ciclo Son do Camiño, tive a oportunidade de estar no primeiro concerto e ver a seguridade e a tranquilidade co que o público estaba sentado. Claro, non podíamos ponernos de pé e bailar, pero que estaban utilizando un Monte do Gozo totalmente renovado, pero temos moitas máis actividades. Hai moitísimas no eido deportivo, como foi sempre tradicional. Hai moitas pequenas actuacións, hai dende un ciclo de danza maravilloso que se chama Propulsa, que vai a ir a 37 diferentes concellos de Galicia, cas mellores compañías galegas en espacios patrimoniais e tamén con compañías estranxeiras e do resto do Estado español. Hai un programa de bandas por toda Galicia espectacular, porque ao final o noso acercamento á música normalmente, e sobre todo no rural, e a través das bandas de música. Temos dende actuacións de teatro, o sea, hai toda unha programación sociocultural, pero tamén de nivel institucional. Digamos, estas últimas semanas, pues como Reyes abrían e se celebraba a apertura en Roncesvalles, non? Ali, pero se están facendo tamén grandes encontros e congresos, fíxose o de Academia Xacobea, hai previsto un grandísimo congreso en marzo do ano que ven do Comité Internacional de Expertos do Camiño de Santiago, que vai a facer unha reflexión sobre o que aconteceu en estos 30 últimos anos. Continúan as actividades académicas, divulgativas, periodísticas. Temos un programa parecido a este, que facemos unha vez al mes, que se chama Xacobeo Peregrinas, onde invitamos a mulleres relevantes, cada unha no seu eido, e que teñen unha relación moi especial co Camiño. O fixeran ou non, o Camiño formou unha parte importante da súa vida. Entón, nos continuamos a traballar, intentando sempre, pois eso, abrirnos o máximo público cando é posible, e temos a ilusión e a esperanza de volver á antiga normalidade, non ao contacto persoal. Como animaría vostede, Cecilia, a poboación galega a participar e a gozar deste Xacobeo 21-22? Pois sendo protagonistas. Ao final, os protagonistas somos todos de cada un de nós, que somos anfitriones en nuestro territorio de xente que ven de todo o mundo. É que os peregrinos que veñen son como a ONU, veñen de 132 diferentes nacionalidades, veñen con unha ilusión e preparando a súa viaxe moitas veces durante meses, e sobre todo gardan un recordo despois imborrable e un agradecimento cara a nosa terra tan increíble que eu tive a fortuna de constatar en lugares tan
alonxados, como pode ser un estado perdido de Estados Unidos na reunión de American Pilgrims, ou cando estivemos en Cracovia con aquela xente colocando na mouteira, ou cando ves recentemente que temos unha exposición agora do altar de plata de Pistoia, e vas a unha cidade italiana tan absolutamente maravillosa que se presenta ao mundo como unha pícola Santiago, non? Unha pequena Santiago. Entón, aínda o recordo da pegada do camiño do apóstolo Santiago no mundo é espectacular. E non hai máis que salir de aquí para velo. Entón, cal será a nosa pegada? Ser os mellores anfitriones destes peregrinos que chegan. Supoño que para os galegos tamén que fagan o camiño, porque ao final sempre din que na casa do ferreiro coitelo de pau, que ao final hai moitos galegos que siguen sen facer o camiño, son os de foros que valoran máis sí, pero hai un montón de actividades precisamente ahora con todo o sector infantil, juvenil, cos adolescentes, non? Porque sí que se ve a veces que existe un pouco ese desapego, non? Que fai 11 anos que non hai un Xacobeo. Nos fixemos unha encuesta moi simpática, non? Esta enquisa preguntaba aos rapaces: que pensas do Xacobeo? O mellor decían: o meu pai díxome que estivo nun concerto de Bruce Springsteen, non? O falaban do Pelegrino, falaban de cousas, non, que les lembraban. Entón, tamén se está a traballar moitísimo no eido educativo para que os propios rapaces dende nenos coñezan o camiño. Hai actividades increíbles. Eu recordo unha peregrinación escolar de todas as ampas de Ferrolterra cos rapaces, ou algunhas máis pequenas en Tui, non? Con un proxecto que se chamaba Pequegrinos, que como os rapaces querían facer, que eran moi pequenos, facían nada, 500 metros, ni un kilómetro, pero arrastraban os pais, os avós, aprendían do patrimonio cultural, material e inmaterial do camiño, e cada vez máis penso que os galegos se animan, porque tamén moitos dos povos do camiño, e cando ti falas cos habitantes, cos alcaldes, moitas pequeñas poboacións viven agora do camiño. Eso lles fai fixar población, crear emprendemento e, sobre todo, xerar orgullo de pertenza e como as ganas de saber e coñecer máis o camiño. E cando ven as reaccións dos peregrinos, pois hai esta curiosidade de decir: vou a facelo porque eu non entendo por que están tan contentos ou tan agradecidos ou fan estas amistades. Ata que se vive, digamos, non se sabe como é a experiencia do camiño. E o camiño é contagioso, porque tamén sabemos que a maioría da xente que o fai quere repetilo, repite outros camiños. Entón, non sei, temos que inocular algo bo aos galegos, que as ganas de facer o camiño, non? Despois de ter este virus da COVID terrible, que sexa o virus do camiño, que nos pon de novo en circulación con novas enerxías e moita máis ilusión, non? Pois, Cecilia, moitísimas grazas por estar con nos hoxe, por explicarnos un pouco máis os programas que dende o Xacobeo se estades a facer para promocionar o Camiño de Santiago. E moitas grazas a vos tamén por estar unha semana máis con nós, seguirnos nesta edición do Xacobeo Live. Emprazamos vos a que nos acompañedes o venres que ven desde este centro de acollida, deste Centro Internacional de Acollida do Peregrino. E nada, o venres que ven ás 12, vémonos aquí. Moitísimas grazas. Camiña a Galicia. Camina a Galicia.